Mira que mira mirando, atopei un becho extraño, coa feitura dun ovo, gordo arriba, abaixo fraco. Por riba tiña 2 pés. Entre os pés, un longo rabo. No medio do corpo, os brazos e os dediños moi estirados. En vez de embigo, un nariz e os bigotes recortados. Máis abaixo, 2 olliños, sen pestanas e sen cellas. E para rematar a cousa, sentábase nas orellas. Non sabería dicir que era aquel becho tan raro, pero ao darlle a volta atopeime cun rato. Escoitade, ven por aí unha tormenta. Un raio que caeu deixouno desorellado e co susto pechou os ollos e quedáronlle pechados. Veu un vento forte e levoulle o nariz e o bigote de 6 pelos. A chuvia que veu detrás borrou brazos, mans e dedos. Co medo que pasou, perdeu os pés e tamén o rabo. E quedou tal como un ovo, redondo, liso e pelado. E colorín colorado, este conto está rematado. Agora che toca a ti. Como será o teu becho extraño? Pensa o teu becho. Como che gustaría que fose, que partes tería e que formas lle darías. Despois, crea as partes do teu becho. Debuxas nun papel, en cartón ou usa elementos que teñas por casa, froitas, pedras, trozos de tea. E por último, monta o teu becho. Coas partes listas, monta o teu becho parte a parte ata que quede completo. A ver que bechos tan extraños vos saen.